Pois estamos un pouco cansados das políticas de despacho. Esas políticas que funcionan estando sentado nun despacho e legislar sin ir a preguntar a xente, a ciudadanía da calle, que realmente é a que vai todos os días a traballar e ten esos problemas reales. Entonces non nos sirven as políticas de despacho, estamos un pouco fartos. Oblíganos a facer asociacións, buscarnos a vida para que se nos escoite. Como ben decía, tuvemos unha oportunidade, creo que foi única na vida, de ir a Bruselas e de explicar os nosos problemas que estamos tendo ca pesca e o marisqueo artesanal. Non quero botar culpa a ningún partido político, pero levan toda a vida en Bruselas e nunca lle preguntaron a xente para saber os problemas reales que temos. Eso pareceme un pouco gracioso. E outra cousa máis, pareceme un pouco eso, que este legislando para amigos, para multinacionais, cando realmente nos pensamos, a ciudadanía pensa, eu estou cansado de política. Si, eu tamén estaba cansado de política, pero señores, a vida é política, a política move o mundo. Entonces, temos que involucrarnos un poquinho máis e pedimos a xente, a ciudadanía da calle, que se involucre un pouco máis e que non se deixe coaccionar por as vellas políticas de despacho. E nada, por eso estou aquí e agradezco moitísimo a Carmen e a Celtia que nos abran a porta para favorecer unha iniciativa de que se nos escoite como persoas, porque realmente é o que necesitamos, que se nos escoite para poder mellorar as condicións do traballo, as condicións da vida. Non me sirve estar nun despacho sin ter nin idea do que está pasando na vida real e favorecendo as multinacionales. Realmente os políticos que temos de turno, vou non decir, pero vai sentar un pouco mal, son os maiordomos das multinacionais. E nada, por eso abogo por esta xente, por un mar de xente, teñen o meu apoio para a candidatura de Podemos Galicia. E non teño nada máis que decir, gracias.